estamos vivindo de agresións, en Ourense crimos que era indispensable facer unha serie de actividades. Entón, xuntámonos as diversas organizacións e decidimos facer un peche. Escollimos a Biblioteca Municipal pois porque é un lugar céntrico, porque é a que antes pecha, porque está no mesmo edificio que a Delegación de Educación, que é onde temos feito as anteriores manifestacións e actos. Cando chegamos á Biblioteca Pública, a xente que estaba ali sospeitaba xa algo de a cantidad de xente que había no interior da biblioteca. Unha vez que chegou a son menos cuarto, que cando toca o timbre, pois colleu a xente e baixamos abaixo porque faltaban compañeros por entrar que non tiñan outro para as mochilas, pagar as súas mochilas. E aí foi cando xa comenzamos a berrar de que esta biblioteca non se pecha, e a partir de aí, falando coas persoas que levan ali o traballo da biblioteca, acordamos en quedarnos. En un primeiro momento non iba a haber ningún tipo de problema, e de feito estaban de acordo co peche con nós, tanto elas como seguridade privada que había ali. Nun principio chegou a policía e chegaron solo dous, e dixéronnos que tomarían medidas, que non estaban o que estamos facendo. Pero estábamos todas tranquilas, estudando, ou algúns estaban incluso descansando, cando un rapaz decidiu ir pola ventá e viu que chegaban seis coches de policía. Entón, pusémonos todas moi nerviosas, sen saber que facer, dicindo, bueno, empezamos a organizarnos como podemos, pusémonos todos xuntas, chegaron. Entraron como igual eran 15, e chegou un señor, que era policía, claro, que era máis maior que todos os demais, e mirounos, que a súa cara moi de os imos vos pegar a todos, e dixonos que tiñamos que salir dali. E entón nos dixemos que non, así que el apartouse, foise para atrás, nos xuntámonos, agarrámonos e comezaron a atacarnos. A maioría éramos menores de idade, éramos rapaces que só estamos ali querendo estudar, querendo... non estamos molestando a ninguén. Chegaron e foron eles quenes empezaron a utilizar a violencia, quenes romperon o mobiliario dunha biblioteca que nos estábamos cuidando e sacáronnos a todos dali pola forza, sen ter ningún respeto nin pola biblioteca nin por nós. E insultáronos, erguíronse de nós. Ali os violentos eran eles, nós estamos sin molestar a ninguén. Sacáronnos a todos dali, a todos, e quedáronse na porta da biblioteca mirándose e rindose de nós, sen ningún tipo de moral, sen ningún tipo de conciencia. Foi unha acción horrible, que deplorable pola súa parte, non teñen perdón, porque ademais de facernos isto a xente, que a maioría éramos menores de idade, que éramos estudantes, tamén eles destrozaron o mobiliario público, o mobiliario da biblioteca, que nós estábamos cuidando. Bueno, compañeros, acabamos de enterarnos que acaban de denunciarnos por romper o material da biblioteca cando sabemos que foron eles, mentras que nós estábamos postos na biblioteca sen facer nada, estudando, fazendo unha asamblea. Eles chegaron, romperon todo, apiñáronos nunha esquina, e isto non pode ser. Non entendo como nos poden denunciar. Así pois, a policía non actúa contra os destructores da nosa economía, os estafadores do noso povo, os que nos condenan a ignorancia e a morte, negándonos a saúde e o ensino, os que nos condenan a fame, ao paro, e nos negan semana tras semana un direito tras outro. Neste último ano, a loita do movimento estudantil galego foi intensa. Asistimos a unha recuperación de folgos e forzas para contestar os recortes asasinos dos partidos do capital. Para berrar ben forte que non imos entregar nos ensino esta máquina de demolición. O estudantado galego deu e está a dar unha resposta exemplar. Ademais de reforzar a resposta de clase do sindicalismo nacionalista, levamos a loita a cabo nos nosos ámbitos propios. Varios peches en bibliotecas,
un deles aquí en Vigo, en Torrecedeira. A organización da exitosa folga do día 10 e máis peches tamén. En Santiago, na Facultade de Económicas, na Biblioteca Fonseca, na Facultade de Historia, tamén na Coruña, tamén en Lugo, en Intercentro, tamén en Ourense, na Biblioteca Municipal, hasta que as compañeiras foron expulsadas dali ás 2:30 da mañá de onte pola Policía Española. ¡Defender el pino! ¡No me delito! ¡Defender el pino! ¡No me delito! Estamos aquí en protesta por la represión sufrida por los compañeros y compañeras que estaban afectados en la Biblioteca Municipal de Ourense para protestar contra la suba de las taxas. Bueno, aquí mostramos nuestra solidaridad con esa loita que mantienen y que también a nosotros, hacemos nosotros participando en el peche que está aquí llevando a cabo varias organizaciones en Compostela, en la Facultad de Historia, así como se fan otros peches en ciudades como Lugo, como se hicieron en Vigo, en La Coruña, por todo el país. Estamos asistiendo a una vaga de recortes no ensino público, un tono facial, de repente a policía entró allí en la biblioteca, empezó a sacar los zapatos. ¡Policía! ¡Tortura y asesina! Sí, sí, policía y asesina. Entonces estamos aquí para condenar a la actuación policial, la que se criminaliza o estudiantal, se les trata como auténticos criminales que no simplemente defendían o sea. No creo que eso sea normal, que entre a policía le vayan a los estudiantes que estaban protestando pacíficamente, que estaban bien, que se ayudan hasta limpieza, con bibliotecarias, con la propia seguridad privada. Bueno, vimos apoyarlos y chaves, 100 y pico de personas que estamos pechadas en historia, perfectamente. Pues apoyamos a los compañeros. A mesma Policía Nacional que deixa cegos a traballadores con pelotas de goma e defende os seus amos, que non son máis que os banqueiros, os empresarios e os señores dos mal chamados mercados, que consideran un problema a nosa esperanza de vida, que consideran un problema que teñamos demasiada educación, que consideran un problema que teñamos atención sanitaria e pensión despois da xubilación. Son nenos, hostia, non son o enemigo, joder! Esa é a súa austeridade e a súa democracia, mentras tanto destruen os libros de texto dos nosos pequenos para que as súas familias teñen que comprar moitos máis. Eliminan a gratuidade dos préstamos, empeoran as condicións no ensino, pechan carreiras, entreganlles a nosa universidade e as mesmas empresas as que lle entregan a nosa sanidade e a nosa economía. Como estudantes que somos, como fillos da clase traballadora que somos, non podemos tolerar estes ataques. E máis educación, menos policía. Non podemos tolerar que nos roben o futuro. Non temos nada que perder, senón as nosas cadeas. Dende aquí enviámoslles unha forte aperta fraternal ás compañeras de Ourense. É unha mensaxe de unidade, solidaridade e loita. Stop represión policial, a loita continúa. Non é unha crise, é un saqueo. Basta!